Dous potentes brazos que nas extremidades se bifurcan en oito tentáculos ventosas, e cando no horizonte venta a voz do perigo, espertan oito brazos a apegarse na vida. No deserto que somos, calquera pescador é home que multiplica peixe e pan para os seus. En completo silencio, reinventa o Evanxeo segundo San Mateo. E nunca haberá cronistas para daren noticia do cotián milagre. E se a boca da nasa sempre fose un silencio? E se no útero, dentro, non houbese placenta? E se as noites e os días fillasen tempestades? E si se nunca se amencese nin se vise a ardora? Meu capitán, o inferno. Meu capitán, o inferno. Os listos ollos aguias do mariñeiro nunca leron libros de Stevenson, Melville, London, Berro. Pero os dedos buliron en páxinas de tinta onde estaban escritas as marcas do mar. Cofres ocultos que abre a chave do aparello da vida. As nubes da incerteza, ferintes como o sol. Sempre sodes Ulises. Hai sempre unha Penélope que agarda con tecidos. E Ítaca está distante, mesmo que fose apenas unha marea de horas. E Ítaca está distante, mesmo que sempre volvas. Lobos de mar é o nome que vos dá quen ignora a mansedume de ollos e corazón, quen segue os tópicos da escrita, quen descoñece aínda que a boia é unha marca non só para aparellos, senón para levardes o umbilical da terra.